Antes de que existiese a tradición de tallar cabazas, as poboacións celtas xa iluminaban as cabeiras. Sí, escoitaches ben, cabeiras. Iluminaban as cabeiras dos seus inimigos mortos en batalla e colocábanas enriba dos muros. Esta tradición perdurou no tempo, pero mudou a súa natureza. Foron os nabos os que comezaron a baleirarse na noite de Samaín, introducindo no seu interior carbón ardente. Era unha maneira de alumear o sendeiro dos defuntos na súa volta ao mundo dos vivos. E, de paso, espantar os malos espíritos. Máis tarde, os nabos foron sustituídos por cabazas, talladas con rostros terroríficos. Esta tradición é a que se mantén ata os nosos días.